asunto de reclamaciones. Que de los 6 camiones que mandaron ayer vienen pues un agujero. Pues estamos disparando con las balas por fuera. Pues al mismo tiempo que uno aprieta el gatillo, otro corre. Lo que pasa es que se cansa y la suelta. Se cansa y la suelta. Se cansa y la suelta. Hermanas por Nueva York. Hola, imos reaccionar ao novo vídeo de Doechii con Jennie, que está subido na canle de Jennie. A canción chamase Extra L ou Extral. We don't know, we will see. Imos. A ver, sube aí ben o volumen, amor. A ver, estaba en un principio. Volumen, amor. Vexo que a estética segue traballando todas as cores coas que ata agora estivo traballando Doechii. Eu a Jennie non a coñezo. Ti coñécela? Non coñezo a Jennie. Así que a mí no que máis curiosidade me xera é ver como se conserva a Doechii que coñecemos, ver que cede ela a favor de, bueno, pois a música que quere aportar Jennie. Ese como que a mí máis me xera curiosidade neste vídeo. Yo, a ver, Jennie, como podemos ver por el logo, esto está dirigido por Lyrical Lemonade. No sé si conoces Lyrical Lemonade. Lyrical Lemonade es un chaval que creó su propia compañía de producción audiovisual y todos los raperos y todos los artistas de música urbana ahora mismo quieren un vídeo de Lyrical Lemonade. Se hizo como el Bizarrap de los videoclips. O sea, ahora todo el mundo quiere un Lyrical Lemonade. Sin embargo, a pesar de que este es el típico logo del Lyrical Lemonade, en galego, tamén podemos apreciar unha cousa, que as letras están en coreano. El xa ten dirixido varios videoclips de artistas pop coreanas, así que sí, seguramente isto é unha colaboración entre unha artista K-pop e Doechii. Of course, ademais hai moitas últimamente, verdade? Sí. Rosé, creo que era con Bruno Mars. Alguén máis fixera unha colaboración deste estilo. Está ganando moitísimo, entón o que me espero é que moi lindo. A colaboración de Doechii nesta canción non penso que vai a traer moito o estilo de Doechii na canción, pero vamos ver. Pero precisamente por iso, porque o que me sae pensar de primeiras é que vai ser un rollo que vai tender o popi. Sí, o K-pop, sí. Pero que sería moi interesante que ou ben seguise a liña do rap ou ben presentaran algo novo. Iso xa non sei se sería moito pedir. A ver. Ao mellor sí que fixeron facer un verso de rap. Espero que non se centren demasiado en facer un videoclip chulo e que o rollo sexa máis o videoclip que a música, que non pasaría nada. Ya. Pero bueno, coa información que me dices... fai moi bons videoclips Lyrical Lemonade. Ok, empezan con algo catchy, tal. A mí de momento non me está sorprendendo nada. Muy teatral todo. Bueno, que como pop, pero ten este rollo urbano, como se fose rap. Eu sinto que o K-pop, do pouco que coñezo, porque ademais de todo o que eu coñezo se relaciona con Estados Unidos e co mundo un pouco, non tanto do rap, pero como que sí que teño visto moito rapping. O rapping no estilo coreano, que será diferente. Sí. En plan, teñen como unha influencia de pop super marcada. Está facendo cousas de chico. I like it. Es como música de unas chicas se van de compras a Beverly Hills. And no shame on that. Yeah.
A ver, espera. Porque voy a intentar conectar con esta canción. No voy a ser estúpida. Big moves, only extra large. Running around. Igual se quiere guapear. ¿Cómo se nota que tengo favoritismo, eh? Ey, ey, chulo, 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 chulo. Bueno, encantoume, estaba super chula esta parte. Simplemente paro para dicir que estuve vendo moitas veces, dende hai moito tempo xa, moitas colaboracións entre dúas artistas femininas, por todo o globo, non só as máis capitalizadas estadounidenses tal, senón tamén, mira en España esta colaboración que fixeron la Zoe con... esta canción de la novia, ay, con Lola Índigo, eran la Zoe y Lola Índigo, que tenían esta canción, sí, que te gustaba do verán pasado de... Los chicos de verdad, no sé qué. Ya sé cuál decís, ¿sabes? no me acuerdo. Estaba moi chula esa canción. Sí, estaba moi chula. Pois sí, recórdame a isto, outra vez, chicas aí empoderándose, facendo colaboración, sí, como que hai unha tendencia aí. Scared of the dirt. Eso me gusta. Ok. Está muy bien. Pues... Ese es non me parece Corbanet non me parece un vídeo tan chulo. Únicamente gústame o rollo este que se vislumbraba ás veces de rollo teatral. Él non fai cine, pero é un solid videoclip con cousas chulas, en plan, sempre intenta traer cousas novas. Por exemplo, estes planos na arena que lle faltan cousas, pois é algo así novedoso, intrigante, e todos os planos así que teñen de elas dous como xuntándose moito e Hai tal. cousas chulas, Claro, pero... é como el xogando con moitísimas cousas distintas, así a nivel audiovisual, pero, o sea, audiovisual non, só visual. E bueno, é que dá un videoclip solid, así que a xente queda moi, é moi moderno este videoclip. En plan, ti velo e sabes que conecta con xente, sabes, Pois non o teño tan claro, porque segue sendo o mesmo xogo de sempre de temos tres espazos diferentes, imos alternándoos, e bueno, pois teñen eses toques especiais de aparece todo, xusto eu ao principio do videoclip dixen, pois parece un rollo teatral polas luces, esas cadeiras aí postas, tal, logo están aí estes telóns, aparece Douchi, o telón é morado, feminismo, teñen o vermello tamén, sabes, que se pode relacionar perfectamente co femenino, tamén é branco, pero están falando da terra, é sobre ensuciarse, traballar, tal. Está ok, a ver, está ben, pero... Este shot está muy bien, en plan... Todo está, es que sí, está Es un plano bien. secuencia de ellas con la performance, sale ella, la luz, este shot está de puta madre. En verdad está bien. Este shot es icónico. Y de repente se difumina la luz, ¿y dónde está? E está aí de volta. Non, está ben, é que está ben. Estou eu sendo prexuitosa. Perdón. En plan, no sé, a mí pareceme que está todo solid, dende a música ata o videoclip. Está sólid, pero es que...
Ti que entendes da canción? Imos centrarnos un momento na canción. Nada, para mí es simplemente como una canción pop y así de las falando de, yo qué sé, pues bien sexy, bien sassy, bien, yo qué sé, having fun, típico. Pois, perdón, dime. Sí. É como a lectura que fixe. Non lle prestei tampouco moita atención aos letras. Pois a min dá a sensación de que estaban falando máis ben de nós imos facer o traballo, imos facelo soas, e imos apoiarnos entre nós, tal, porque o tema de extra L non sei exactamente que significa, pero decía como Extra long. falaba de éxito, falaba de, bueno, de ter éxito para min, ¿no? Sí. Entón, para min a letra ia diso, e aínda así que pode ser un tema que me pode gustar máis que a outros, como que non Non conecto te- pola melodía por, non sei se presuizos ou porque realmente non me gusta e xa está. Xa. Non A mí sei. pareceme que está very solid. I would give it a 7. A good track, very energetic, ¿sabes? Muy energético. Para los que no sepan inglés. Con, ¿sabes? Muy buen performance. Gustoume a performance de Jenny vocalmente. O verso de Doche é cortiño, pero dalle moita enerxía. Moi chulo. E o hook en xeral pareceme como moi pegadizo. Hook é pegadizo, pero é basic, é básico. Sí, a ver, pero é que é música pop. Pero non Además, ten é por que música ser. K-pop. Pero precisamente non deberíamos usar de excusa que é pop. Eu quero escoitar pop que innove e que me faga sentir cousas e que non sou igual todo o rato. Xa. Que a mellor, creo que a mí me pode faltar un pouco de aceptación xeral, de mellorar o meu ouvido con respecto ao pop. A ver, é que o pop Pero- é precisamente o xénero no que menos innova. Porque é como música popular, é sempre o mesmo e sempre será o mesmo, sabes? Pero, pois, non sei, algo se poderá facer, sempre se pode facer algo máis. Sí. Pero bueno, aquí están pois facendo un pouco máis de rapping dentro de que é pop. Sí, é como rap Pero pop. ti escoitarías esta canción pola rúa? Por ocio? No, Eu non a escoitaría esta canción. non, porque non é tanto meu rollo, a verdad. Pero da radio, penso que pode facerse moi viral esta canción, En plan, porque ten o hook pegadizo, ten o videoclip guai, está Claro. Doechii, que agora mesmo está moi en tendencia, Doechii. Este plan me gusta mesmo. This and a new thing, no, sir. Money on stupid, hop to the new whip. You still on my own work. This might hurt. I sweat hard, wet t-shirt, extra large, ain't scared of the dirt. Hit the jackpot. Un pouco de grima me deu iso, porque está aí en la calva del tipo. Hace mucho esto Cole Bennett, en plan, muchísimo esto. De hecho, es que va. Pero espera, a ver, queres dicir algo máis desta canción para... Simplemente unha canción bastante redonda que gustoume moito e aprecio que Doechii está se internacionalizando tanto que está como seguramente moito máis demandada do que pensamos e van sair máis versos de Doechii Oxalá. con máis artistas. Queremos puntuar Para mí é un 7. a canción, Todo en o xeral. videoclip tamén. A canción, sí, mira, sí, ambos de medio un 7, así que 7, sí. Ti que opinas, Love? Mira, se te fala do corazón, para min, Sí. isto é un 5. É un 5, vale. E o videoclip, pois un 6,75. Dirías que aquí, en plan, sobrou a performance de Doechii. Non é que o fixera mal, pero digo, calquera No, outro es que artista no, podría rechar aí ese espacio. Sí, Sí. pero non é que me sobre, é que... Non é nada así precisamente, que conecte con Doechii. no, ni pero nada así. precisamente o único que desta canción para min é a aportación de Doechii. Ah, vale. Sí. Pois iso é todo, chavales. Moitas gracias por É que acompañarnos. tiña que gravarlo así porque senón nunca íamos gravar nada. A min así gústame, que está ben, xa sí. está. E vou subilo agora mesmo, Queres subilo? You tell me it's a man's world, play the rules and fade fool. Break rules until we major. Blaze up, getting with hoes through my pager. What's raised up? Commence the money making tactics. It's getting drastic. Niggas got automatics. My fingers on the trigger, tell the Lord make way for another straight thug again. I'm sitting getting buzzed, looking for some love from the homies. Cause shorty wanna be a thug. Said he's gonna be, said he's gonna be, said he's gonna be. Shorty's gonna be a thug. Said he's gonna be, said he's gonna be, shorty's gonna be a thug. Said he's gonna be, said he's gonna be, said he's gonna be, shorty's gonna be a thug. Said he's gonna be, said he's gonna be, said he's gonna be, shorty's gonna be a thug. Straight from the hall to the pen, an adolescent sicker than and way higher than 10. He carry weight like a Mack truck, on the bus on player haters. If the mothers are up for that tough, then that's what I'm the weapon with the razor.
A ver, mírame un momento. Así es el ángulo perfecto. A verdade é que este sitio recórdame moito a Pontevedra, pero como se fose máis grande. Non te dá como esa sensación? Sí.